En democracia, amigos e amigas, hai unhas regras que se deberían respeitar. A regra en democracia é que cando alguén que recabou, que tivo a confianza da xente, administra un poder que é da xente, ten que administralo no seu nome, no seu interese e ten que dar contas. Cando vos lle dades un poder a alguén para que xestione os vosos negocios, pedídeslle que vos dea contas. Por tanto, o que debería estar facendo o señor Feijóo nesta campaña electoral é dar contas. Non é insultar, non é mentir, non é meterlle medo a xente, que xa bastante medo meten as súas accións e as do seu partido. O que debería facer é dar contas e explicarnos se Galiza hoxe, pensádeo, está mellor que no ano 2009 ou non. E se hoxe estades pior que no ano 2009, cobrades menos, pagades máis impostos, tedes menos pensión, tedes máis amigos, estades no paro, daquela Feijóo non merece ser presidente deste país. As regras en democracia son así. Señor Feijóo, se Galiza hoxe está pior que no ano 2009, fora, a rúa. En vez disto, amigos e amigas, en vez disto, o Partido Popular quere que se fale doutras cousas. Quere levantar cortinas de fume, quere meter barullo, quere despistar a xente para que non nos centremos no importante. Pretende, señor Feijóo, que lle vayamos dándonos leccións a Cataluña e di, se en Cataluña aplicaran a política lingüística da Xunta estaba todo solucionado. Sí, sí, terían acabado co catalán, efectivamente. Terían acabado co catalán. Que triste papel, verdade? Que triste papel lle reserva Núñez Feijóo a Galiza. O de ser os gurcas, o de ir por diante por si hai campos minados para resolver os problemas a Madrid. Que os resolvan eles, nos queremos resolver os problemas do noso país. E o señor presidente da Xunta, en vez de estar coa cabeza sempre posta en Madrid, debería ter a cabeza posta en Galiza, resolver os problemas do noso país e non preocuparse de caírlle simpático a extrema dereita madrileña, intereconomía e demais caverna mediática, que é o que se dedica un día así e outro tamén. Esa é a preocupación de Feijóo. Esa, non resolver os problemas dos galegos, senón aparecer como galego sumiso, como galego simpático a extrema dereita madrileña. O 21 de outubro temos oportunidade de por fin o goberno Feijóo. Pero temos tamén a oportunidade de parar a Rajoy. Porque votar Feijóo é dar un cheque en branco a Rajoy para que siga co recortes e baixas pensións. Mirade, o señor Feijóo, que durante estes 4 anos fixo de fidel escudeiro de Rajoy. O señor Feijóo, que actuou desde que Rajoy é presidente do goberno central, como delegado do goberno central en Galiza, resulta que agora non quere sacarse fotos con Rajoy. Agora parece que lle sobran as siglas do Partido Popular, que lle sobran as fotos con Rajoy. Este fin de semana, o señor Rajoy está en Galiza dando mítins para pedir o voto ao Partido Popular, pero o señor Feijóo está en mítins distintos. Evita as fotos con Rajoy. Pero que non vos engañe, votar Feijóo é votar Rajoy, é dar un cheque en branco a Rajoy. Absolutamente posible. Pídovos que non vos confundan. Existe, e vos o palparedes todos os días na rúa, palpando, falando coa xente, existe un descontento maioritario en Galiza co Partido Popular. Existe un desexo de cambio maioritario na nosa sociedade. E é o primeiro en saber que existe ese descontento maioritario, que existe ese desexo de cambio, é o propio Partido Popular. Por iso, intenta desmobilizar, intenta
que os descontentos non acudan a votar. Por iso intenta confundir, intentan que o voto a favor dun cambio real se divida, se fragmente o máis posible, porque así ao Partido Popular élle máis fácil reter a maioría absoluta. E mirade, o 21 de outubro xogámonos moito, porque estamos vivindo tempos decisivos, tempos nos que está en xogo o modelo de sociedade que queremos, tempos nos que está en xogo o benestar noso e dos nosos fillos, tempos nos que está en xogo o futuro de Galiza. En estes tempos, nestes tempos decisivos, o que hai que facer non é absterse, non é inhibirse. Estes tempos decisivos exixen da participación, da participación coa movilización da sociedade, se é necesario, nas rúas, pero coa participación tamén acudindo masivamente a votar. Vivimos tempos decisivos, e os tempos decisivos non son tempos para frivolidades, non son tempos para experimentos de última hora, son tempos de responsabilidade. E todos os cidadáns tamén temos unha responsabilidade exercendo o noso dereito de voto, acudindo a votar, porque nas eleccións do 21 de outubro cada voto vai ser decisivo, cada voto vai ser decisivo. E tede a seguridade que a maior garantía de que perda as eleccións do Partido Popular, a maior garantía de facer posible o cambio real que necesita o noso país, é concentrar o voto de todos os nacionalistas, de todos os galeguistas, de todos os homes e mulleres de esquerdas no Bloque Nacionalista Galego. Porque, como dixeron os meus compañeiros, o BNG ten a Galiza no corazón e na cabeza. Porque o BNG ten o que non ten o Partido Popular, un proxecto de país. Nós sí que creemos no país e temos un proxecto de país, un proxecto aberto que queremos compartir, que queremos construir con toda a sociedade. E tede a seguridade de que vivimos nun gran país e entre todos e entre todas podemos conseguir o cambio de rumbo que Galiza necesita. Galiza é un grande país, Galiza é un grande país, e hai que votar a quen cree no país. Ánimo a por todas, que é posible o cambio que o BNG propón. Ánimo e votade todos BNG. Moitas gracias.